empezar, imos a poñer un pequeniño vídeo para... Antes de nada, queríamos agradecer a Comisión da Universidade de Celanova por convidarnos a presentar a novela aquí. O meu agradecemento a Lola Varela por acompañarme nesta presentación e por que vai a ser a través da súa mirada e da súa lectura como presentaremos hoxe a novela ante vos, non? Un pouco explicando o vídeo. Nel fala un dos presos que imaginei nun mosteiro o que non lle din título, non lle puse un lugar, pero que estaba principalmente inspirado no mosteiro de Oia, onde como aquí no mosteiro de Celanova ali tamén houbo ali un campo de concentración. E ali, por sorte, conservanse ainda hoxe, como aparece na coberta do libro, debuxos das persoas que naquele momento, durante o seu confinamento, fixeron nas paredes do mosteiro. Este personaxe, Eugenio, fala na novela, neste pequeno fragmento dese momento no que se aproxima a parede. Non sei un pouco... Nada, igual que Iria, agradecer a Comisión de Memoria Histórica de Celanova este convite e darles parabéns por estas jornadas de memoria da muller tan necesarias. Bueno, nunca mellor dito, neste caso, con mulleres ao longo de toda a jornada, non? Bueno, tamén dar parabéns por outra parte a Iria Morgade por esta súa novela. Agardo que se non a lechedes a ler, que pronto a leades, despois do que hoxe falemos aquí, que non desperte esa inquedad e esas ganas de lela, porque, bueno, non hai moitas relatos interesantes de vos sobre este tema da memoria, e menos con mulleres, entón tamén é verdade, das poucas autoras que escriben un relato querendo visibilizar esas verdades incómodas que todos e todas sabemos e que ela atreveuse a sacar adiante. Entón, ao longo de un pouco a conversa entre as dúas, imos aí, bueno, pois desvelando un pouco algúns das perspectivas ou dos puntos de vida que pode ter esta novela, que é ampla, diversa e interesante. Tamén decimos que é un pouco difícil comenzar agora a falar, estábamos aí as dúas
despois do vídeo que podemos ver, claro. É duro, non? É duro, e precisamente ela tamén é o que recolle na súa novela, precisamente, esa vida terrible desos presos pechados en esas condicións. E, bueno, vai a ser un paralelismo a novela co vídeo que acabamos de ver. Dos lugares fermosísimos convertidos en lugares de horror e de terror, donde xente que pasou moi mal, tanto os que estaban dentro como as súas familias e seres queridos e amizades que estaban fora. Bueno, pois, a pesar de todo, que vai ser difícil, vamos a intentarlo, non? Pero a mí me gustaría que lle contaras un pouco a xente como esa mezcla de tempos que tiene a novela, como organizas, porque pasas do 36 e 39 ao ano 2005 e ao 2020, por que faz eses xogos co tempo? Sí, hai tres tempos, o tempo do 39, onde quen fala principalmente é Eugenio, que é o único nome, Eugenio Blanca, que é real, que non é inventado, non, por mí, é un nome que está escrito nas paredes do mosteiro de Oia. Aquí podedes ver precisamente o escrito real no que se basea. Este foi o que é o tempo 39, esta causa fundamental, é que esta persoa, este é o único que temos. Aquí llegó el día 12 del 2 del 39 Eugenio Blanca y salió para el cementerio el día 18 del 4 del 39. Este escrito se recolleu nos 2000, nos anos 2000, a moitas das persoas que o viron a primeira vez, non? Se sentiron abrumados e impactados pola dureza da mensaxe, non? Preguntáronse tamén quen era Eugenio, non? A sorpresa polo de agora é que, pese aos investigadores que se aproximaron á historia do mosteiro, non se sabe quen é, non aparecen nos poucos listados que hai de persoas que entraron ou de persoas que faleceron. Eugenio Blanca non existe. Ese foi como a razón primeira para facer a novela, ou un tema tan amplio no que levo tempo moi mergullada nele, como acabamos de pasar o momento deste vídeo, é un tema que sobrecolle, non? E que se te vai quedando un poquinho dentro, non? Cada vez. Esta persoa anónima, este desaparecido, me parecía como a mellor forma de poder trasladar ao presente que foi o que pasou. Que pasou que hai xente, que hai persoas que siguen a ser a día de hoxe desaparecidas, que non sabemos se a familia de Eugenio Blanco pois sigue hoxe esperando por él, sigue hoxe chorando, sigue hoxe buscando, non? Seguramente cada vez menos, cuantos máis anos pasen, máis persoas vivas querendas que o poidan recordar. Entón, os anos 2000, non? Que tamén están presentes na novela, teñen precisamente diso, desas persoas que se achegaron o debuxo e se preguntaron quen foi esta persoa, como foi a vida desas outros milleiros de persoas que pasaron o que el pasou no campo de concentración. E así está esa persoa que na novela é unha investigadora que se chama Alba, que se achega e se queda impactada, como pasou na vida real, como pasou na vida real a varias persoas. Por esta mesa se intenta saber quen foi Eugenio Blanco. Igual poderías comentar un pouco que isto das escrituras en Oia e como se poden visitar, porque moita xente igual non coñece o mosteiro de Oia, que ten unha fermosura moi grande, que a diferencia do aquí está lá o mar, non? Pero eses escritos que en estes mosteiros que foron cárceles, como en calquera cárcel hai dos presos, en Oia pasou algo especial. Por que poderes ver hoxe estes escritos? Conta. Sí, pois exactamente, non? Porque é algo que casi innato das persoas que están apresadas, escribir, que creo que eso podemos falar despois, porque tamén é un tema moi interesante. O tema que no mosteiro de Oia, houve certa sensibilidade por parte da propiedade do mosteiro que decidiu conservar os grafitos que sobreviviron case milagrosamente a tantos anos de abandono, non? Porque o mosteiro estivo abandonado décadas, foi despois do 39, foi
realizados, unha situación que ademais é moi curiosa porque é case única, facendo unha pequena investigación de que pasou con escritos e debuxos noutros lugares de reclusión do franquismo no Estado español, non existe un caso, ou polo menos por agora non atopei, un caso no que os debuxos estén como están aquí. Están musealizados, conservados, que se poden visitar. Existen algún casos nos un pouquiño, ou que... Pero neste como están aquí, que se restauraron, se extraeron da parede, se restauraron, e agora podemos saber que se van a poder conservar, pois é un caso único e que ao mesmo tempo fala un pouco do que falaban no documental, que dicían como nenos que estudiaron no Mosteiro de San Salvador toda a súa instituto, bacharelato, e non saben que ali estiveron presas moitas persoas, é o olvido, é o que eu considero que mellor chamar negación, casi, que silencio, que é negar o que aconteceu e que parte do proceso de violencia franquista, negar, non pasou, e se silencian e se esquecen. Por iso, unha moi gran parte dos lugares de violencia franquista, en vez de estar musealizados ou explicados, polo menos, para que a xente hoxe poida coñecelo, o que están esquecidos ou negados. Oia, por así dicilo, é unha excepción. Falábamos de sobre a importancia de escribir. Explícanos un pouco máis o sentido que é para ti. Pois, realmente, se pensamos na violencia franquista, a violencia que comezou claro o golpe de Estado, e que logo se contaminou un pouco pola guerra civil, eses dous bandos, eses odios. Se sacamos todo ese relato, o que vamos a topar é unha violencia xenocida, exterminadora, que o que quería era exterminar o que consideraban que non entraba dentro do que iba a ser a súa gran España, esas persoas demócratas, e que estableceron que era necesario exterminar. E para iso unha das cousas foi recluílas en lugares como o Mosteiro de Celanova, o de Oia e moitos outros lugares. Eses sistemas, tanto penitenciario como concentracional, foron lugares que, máis alá de que foron unha cousa improvisada, que se deu moito esa impresión de foi improvisado, foi máis polos estudos, os investigadores nos últimos anos e investigadoras foron debullando, ven que non se tratou unha cuestión efímera, senón que era unha cuestión centralizada, organizada, e que obedecía a esa necesidade de exterminar a quen non entraba no que iba a ser esa nova España. En ese sentido, tanto o sistema penitenciario, no que formaba parte do Mosteiro de Celanova, como o sistema concentracionario no de Oia, eran lugares que estaban, no que o seu objetivo precisamente era ese exterminio. Un exterminio, porque, para exterminar algo, porque tamén se falaba no vídeo, a dureza que se extienden desa forma, que traten desa forma negros, como me que falaba Arturo Pérez, a dureza que trataban esas persoas, non as estaban tratando como persoas, ao final non as estaban tratando como seres humanos. Esa é unha das cuestións clave, penso, e que, ainda creo, en parte a novela nace da necesidade de facer visible iso, que esa violencia que quería era deshumanizar esas persoas, era necesario deshumanizarlas. E, despois falaremos un poquinho final, pero isto estamos vendo estes días, en Palestina. Os palestinos non están para Israel como son humanos, por iso podemos exterminarlos. E aquí acontecía eso, os estamos tratando como animais, os estamos metendo tanto en Celanova como en Oia, os estamos metendo como gando, pisamos uns os outros, tendo que facer as súas necesidades uns por riba outros tamén. É unha forma de deshumanizarlos. En ese sentido, a tua pregunta, que significa escribir? Escribir é sentirse humanos, porque escribían, como Eugenio aquí, que se escribía simplemente o seu nome, non é un número, é Eugenio Blanca. Pero tamén, se vemos, nos fixamos nos debuxos que ainda se conservan, hai debuxos que poden ser retratos mellor da súa parella, da súa nai, hai escenas de películas de vaqueiros, porque en Oia, por exemplo, unha meirande parte das persoas que acabaron ali eran
rapaces de 17, 18 anos que viñan de Cataluña, non? Eran nenos. Entón, pois debuxaban pelis de vaqueiros nas paredes, non? Entón, para min sinto que debuxar para eles era un acto de rehumanización ante a deshumanización a que estaban sendo sometidos. E por iso mesmo tamén considero que un acto de resistencia en certo sentido, non? Porque están resistindo a través de dicir, non, somos humanos e deixamos isto escrito quizás para a posteridade. Non sei se en Celanova houve debuxos, houve escritos, ou se hai algún vestigio, pero, por exemplo, unha persoa que acabou aquí, Juan Antonio Cabezas, que estivo tamén en Camposanto, un xornalista, pasou de camiño a Celanova, antes de vir a Celanova, non? Pero pasou pola prisión de Tui, pasou unha noite ali, e na propia prisión de Tui tamén atopou unha mensaxe. Unha persoa dicía, vamos a morir por la libertad. O sea, realmente estaban deixando mensaxes que falaban da súa resistencia. Querían, ao final, son tamén actos de memoria en si mesmo. E a persoa que intenta rescatar esa memoria que parte visibilizada, que é esta xoven investigadora que se chama Alba, que parte ten de ti? Que parte de mí? Bueno, ten parte de mí, non? Pero ao final, levo anos investigando temas relacionados, era unha forma como a natural de achegarme a esa situación. Ten partes de mí, pero, bueno, ten outras partes que non son tanto de mí, e que, bueno, podemos falar... Mira, ese nome de Alba, sei que é algo metafórico. Pois, a verdade é que surgimos en máis, pero podría ser. Que Alba é luz. Alba é o momento do día, por veces, non? E é que sempre estaba lendo e decía, bueno, claro, que se está dando luz, non? E a persoa que dá esa luz é esta xove investigadora, non? E, por tanto, a vida de Alba sí me parece que é un nome simbólico. Sí, eu creo que sí, que pode ser. E, seguido con o noso personaxe, con Eugenio, hai un momento no libro no que hai unha carta na que outro preso, compañero de que comunica a familia que Eugenio pudo escapar. Depois sabemos que iso non é así, non? A importancia desa carta, que desvela esa carta, ou por que é tan importante na trama? Bueno, realmente o que, ao final, o que a trama é a intento de saber que lle pasou ao Eugenio, non? Realmente custa imaginarse, non, que puido pasar, como vos dicía, non se sabe, non sabemos a día de hoxe que lle pasou ao Eugenio. Existían moitas posibilidades, non? Hai persoas que lograron fuxir dos campos de concentración ou das prisións, ou outras persoas, moitas que foron sacadas e fusiladas, asesinadas. Entón, bueno, isto é un pouco para ir amostrando todas as posibilidades ata a posibilidade final, non? Claro, porque nesta carta dirixida precisamente a compañeira de Eugenio comenta que pudo escapar en un momento determinado. A familia estuvo moitísimos anos coa ilusión de que aquela persoa estaba viva que podía aparecer en calquera momento. Claro, que vamos sabendo con as escudas que fai Alba que non, que aquela escapada, aquela fuxida que sí foi detido e finalmente terminou tristemente mal, non? Aquela escapatoria, non? Sí, aí un pouco que poderíamos, cando amosei ao final de Eugenio, pois tamén a novela, aparte de incidir neses puntos que dicíamos, non, dos desaparecidos, o que intentaba tamén era visibilizar a quienes estiveron fora da luz, non? Falando de algo, fora da luz durante moitos anos, que foron os victimarios e os verdugos, non? Prácticamente a partir dos 2000 o foco púxose nas víctimas e non nos verdugos ou nos victimarios, en coñecelos e estudalos, non sen coñecelos a eles é complicado poder coñecer en conxunto como foi ese proceso violento. En ese caso, pois, sí que a novela intenta mostrar que estaba na cabeza dos diferentes verdugos, non? Porque había papéis diferentes, non? Podía haber esos que estaban en primeira
que exercían a violencia a súa morte, non? Sí, pero tamén existían outros, non? Entón, intentar tamén amosar que estaban un poquinho máis arriba, non? Sí, ese é penso que dos aspectos importantes da novela, precisamente, aparecen os victimarios, non? E hai varios tipos, como decías, podemos centralo un pouco en o Rubio, o tipo de victimario, e Laureano, que é moi importante, non? Pois, contanos un poquinho deses dos victimarios. Pois o Rubio sería o victimario que era parte deses escuadros da morte e que era un falasista convencido. Si que sabemos que moitos destes escuadros pois había outras persoas que éramos máis chegaban ali como podían chegar a outro calquera lado, pero ese concreto pois sí que era unha persoa ideologizada no falasismo, non? Entón, pois a través del podemos intentar comprender que como eles entendían o que estaban facendo, non? Entón, creo que aquí, Lola, que se parece que ponemos outro vídeo. Estáis poderíos ver, non? Sí. Bueno, porque neste outro... Sí, para ver precisamente esa carga de ideoloxía que esa fala... Rubio. Sí. E despois, sin embargo, o Laureano é outro tipo de verdugo. Sí, aí se ve perfectamente ben que decías a diferencia entre un dos verdugos claramente ideologizado e ademais responsable directo de todas aquelas masacres e sin embargo, despois a Laureano, outro tipo de persoa. Que é Laureano? Laureano, pois sí, é unha desas persoas que medio se ve un pouco envolto polo seu posto como garda civil na vila na que está inspirada a novela e participa de algúns dos asasinatos e entendemos que despois tivo remordimientos polo que fixo, dicir, sentía que o que estaba facendo non estaba ben e por iso iba escribindo nun papel o que facía cada noite cando salía cos outros victimarios. Ese personaxe nace tamén da realidade, non? Porque a través dunha das investigacións que estaba realizando no momento no que escribí a novela, pois vin unha historia, non? De unha persoa moi coñecida no Baixo Miño, que é Darío Álvarez Blázquez, que tamén foi represaliado, o seu pai foi asesinado, el era médico en Tui, e durante os anos 70 recibiu unhas cartas dun victimario. E ele o conta nunhas pequenas nos artigos que escribiu nos anos 70, conta que recibiu esas cartas e conta que moitos dos detalles, porque ademais nese artigo nos anos 70 contaba moitos detalles da violencia en Tui, que os sabía por esos escritos que recibía dun falasista.
pero que non iba a dicir nin o nome dos victimarios que ese falangista lle dixera, nin quen era ele. Entón, bueno, pois iso foi algo como que me quedei con esa cousa aí, non? E quen sería? O por que? Primeiro, por que o faría, non? Por que escribiría? Iso, e logo, por que lle pasaría a ele, non? Entón, pois, a raíz de imaginarme por que nace Laureano da novela, tamén un detalle que non se contei, que escoitei o meu director de tese, Antonio Míguez, nunha charla que estaba dando sobre a Fonterral e como enfrontarse a facer entrevistas ás persoas, non? A persoas, pois contou unha anécdota dun caso, non? Cando ele estaba facendo a investigación de arquivos no arquivo non me se voces, non? O proxecto non me se voces, que non se coñecedes, fuimos en os 2000, iba recopilando información de diferentes vilas e lugares de Galicia. Estaba nunha vila, chegou unha mensaxe de que había unha persoa que nunha residencia quería falar con ele, urgentemente. E foi a falar con ele, e contoulle como participara nun fusilamento. E que era a primeira vez que o contaba. Poucos días despois, faleceu ese home. Entón, bueno, pues, para Antonio tamén foi bastante impactante esa situación, non? Eso que ademais morrer aos poucos días. Entón, bueno, pues, desas dúas cousas recorreas, pues, nace un pouco Laureano. Laureano, que grazas a Laureano, Alba pues, pode seguir investigando. Sí, e garda todo eso que ele vai, bueno, no que vai participando tristemente en todas aquelas execucións e paseos, e vai escribindo, vai gardando. E ele tamén hai ese momento en que pensa que cando Franco morre, que aí vai pasar algo, non? Que pasa con eses papeles? Que se lle pasa a ele pola cabeza en ese momento? Sí, ele pensa que é posible, como vai haber unha democracia, pois, que haxa algún tipo de suizo, non? Como hubo en outros países, entón que vai a ter que sacar eses papéis e asumir o que lle corresponda, non? Pero pasan os días, pasan os meses, pasan os anos, esas cuartillas que se estaban medio amarelas, pois tivo que volver a guardar. Sí, tristemente. Pensamos que pode ser. Entón, tristemente, pois, Alba nos recorda o que foi esa transición. Ese é outro... Inacabada, claro que sí. E quedan aí esas cuartillas da parede hasta que aparece Alba e atopa a posibilidade de darle a súa verdade a alguén. Alguén que, además, que pouco despois morrerá. Tamén. Estaba pensando, agora que falamos desto, bueno, por exemplo, non sei se paga a pena, se lees o epitafio que lle poñen a Laureano. Bueno, que página era? Non recordo aquí. Sí. De Laureano, mira. Bueno, sí, teño un par de páginas, mira, 126, que definen moi bien a historia deste personaxe, sí, mira. Mira, isto que contaba para Alba Iria, a intención de Laureano, non? O vello garda Laureano pensaba que así, quizáis, se podería facer xustiza. Estaba preparado para cumprir a condena que lle impuxesen polos crimes que cometera. Por fin, outros nomes, outros asesinos sairían á luz. Tamén os mortos e as cunetas onde ainda seguían enterrados. Pero Laureano estaba errado. O medo sobreviviu a Franco como se xamais morrese. A impunidade dos asesinos mantívose intacta como se a dictadura continuase. En poucos anos, o sobre, novamente pechado, volveu ao seu agocho. Desta volta, o vello garda estaba convencido de que xamais ninguén leería as cuartillas que comenzaban xa a amarelar. Pero tivo a sorte de que esa nova investigadora aparece e pode depositar aí a súa verdade e depois morrer con certa... morrer con un pouco máis trepado, probablemente, aí aquí, en terrible, non? O caso é que... Sí, isto enlaza un pouco co tema de Alba e Manuel e outros dos elementos fundamentais ou nucleares da novela que
fixo foi poñer un punto final cara os verdugos, non? Establecer a intimidade, non? Entón, iso, na novela, pues, trasladase un pouco na relación entre Alba e Manuel, que é a súa parella, no momento de shock que supón saber que familiares de Manuel estiveron involucrados como xenocidas, non? Entón, pues, era un intento, non, de ver un pouco ese shock, non? Que se trasladaría ou que dese como unha metáfora da transición e desa relato que foi dominante e ainda tristemente ainda é de que foi unha guerra entre irmás, con dos bandos culpables e que é mellor esquecer para poder facer unha democracia, etc. Entón... Incluso intentar justificar que o primeiro paso, como dís, ese, bueno, mellor esquecer, non tocar as feridas, esas frases que temos escoitado tantas veces, e seguir para adiante. E outra vez, incluso justificar, Manuela, hai un momento que sabes que se plantexa bueno, pero que faría Eugenio, e Joana, e outro tamén seguro que fixeron cousas. Como querendo justificar que fixeran algo malo que os levara a recibir o castigo que merecen, non? Intentando justificarse tamén por ese lado, non? De alguma maneira, a voz nos leva a situacións estrambóticas, a veces como esas, non? E pouco sinceiras tamén, non? De alguma maneira. Como vive a parella eso? Sí, aí un pouco o que nestes días estivemos falando, non? Reflexionando xuntas, que ao final na parella iso é un shock, non? E ao final, pues, Alba, hai un momento no que intenta non tocar para non ferir, non? A súa parella, que ao final bebe un pouco de todo o sistema, non? O sistema patriarcal no que estamos, a dependencia emocional, como algo que renuncia ao seu traballo e a dar verdade por ele, non? Tamén porque polo relato dominante, non? Pero tamén por ele. Que enlazaría un pouco con esa perspectiva de xénero, non? Da lectura da novela que tamén queríamos incluir. Sí, porque hai bastantes personaxes femeninos por aí, non? Bueno, en fin, vamos a pasar un texto, pero me quedaba aí colgando un pouco na parella esa dor que tuvo que supoñer que durante 15 anos Alba tivo aparcada aí a investigación por non crear dolor, por non facer sufrir demais a seu compañeiro que un familiar estivera implicado e, bueno, imagino que ese momento da parella tuvo que crear tamén os seus sabores que despois de 15 anos despois, pero hai unha cosa, que é o que fai reaccionar a parella para que Alba decida finalmente si seguir adiante con a súa investigación publicada? Que é o que falamos un pouco do confinamento, un pouco tamén como metáfora do confinamento das persoas que le investigara, cando no noso confinamento, nada parecido, pois que ser como un poquinho unha metáfora dese momento de reclusión e de cambio. Iso faise un pouco a través do propio Manuel, que ten un proceso de coñecemento. Manuel lee parte das lecturas que Alba tiña, lecturas que falaban de como fora esa violencia, dos pasos. Hai un investigador estadounidense que describiu o xenocidio sobre todo para os xenocidios actuais, en uns pasos, 8 pasos que serían os que definirían que se está realizando un xenocidio. Entón, claro, o hilos lendo, Manuel vai recoñecer o que aconteceu en Galicia, en o Estado español, e ademais diso, a vida de Primo Levi nun campo nazi, que o fai tamén facer unha analoxía entre o que pasou ali e o que pasou aquí, porque tamén sempre nos quixeron vender a excepcionalidade ibérica, como, o que pasou en España como se non estivese nun contexto europeo do fascismo e da Segunda Guerra Mundial, foi outra cousa, non foi fascismo, foi franquismo. O que fai ao final é extraer, e se o extraes, perde sentido e
E seguindo un pouco, pois imos a falar de mulleres, porque a novela tamén ten unha importante visión de xénero, non? E ainda que os protagonistas mayoritariamente son eses presos homens que están no mosteiro de Oia, hai moitas mulleres ao redor, non? E isto nos leva a recordar o importante papel das mulleres tanto na guerra, na posguerra e no sufrimiento que tamén tiveron que levar, non? Durante moitísimos anos só se falou dos homens como os mortos, os heróis, os que sufriron, os importantes, e anos despois empezou a falarse, e hoxe xa hai bastantes investigacións de xénero que poñen o acento na muller. E Alba Iria non se queda atrás e tamén nos fala de esas mulleres, non? Entonces, momentos importantes que ves ti da presencia da muller na novela. Sí, pues, antes disso, moito a pedir, porque para falar un pouco da violencia como foron as estrategias violentas sobre as mulleres que tiveron unhas características diferentes, é porque, como ti trataches o tema no teu libro sobre feminismo, no que falas un pouco do que aconteceu en Cerdedo, contanos un pouco o caso de Cerdedo se pode levar a zona de terremotos. Sí, bueno, Iria sabe, contadora que eu tamén ella aquí o meu libro, Feminismo de proximidade, que son toda unha serie de artigos publicados en prensa, e algúns deles están referidos a represión, precisamente, que tiveron que soportar as mulleres na zona en concreto donde vivo con meu compañeiro e casi agora 30 anos, que é a Terra de Montes, non? Gracias ás investigacións e estudas de persoas como él, que é historiador, e outro compañeiro coñecido, que se chama Carlos Solla, eu fui tirando por aí información sobre mulleres, non? E sendo unha zona da que se decía que houbera pouca represión, incluso para homes, e é mentira, porque se mostrou que tamén foi unha zona onde houve moita represión, era de Montes, porque había moito sindicalismo, moitos homes organizados, e as mulleres menos, pero claro, é normal, se nos situamos nos anos 30, como era a sociedade do momento? As mulleres non eran precisamente líderes de sindicatos, ni líderes de partidos políticos, ni estaban ao frente de grandes cousas públicas, non? Estaban a maioría das mulleres nese momento, non? Moi debuzadas en atender a súa casa, o campo, os animais, o cuidado da xente, da familia, e sobre todo na nosa zona, porque está por riba os homes emigraban, e o seu traballo era maioritariamente unha zona de canteiros, e os canteiros tiñan que ir polo mundo adiante a traballar, tanto polo resto do Estado español como polo estranxeiro. De maneira que estas mulleres tiñan que, digamos que, encargarse de todas as tarefas e pouco tempo tiñan para dedicarse a outras cousas. Eso non quere decir que non foran mulleres con ideoloxía, con implicadas tamén, no que os homens e compañeiros facían, como tamén se demostrou, non? Que pasa? Que sendo unha zona onde non hubo ninguna muller asesinada, fisicamente asesinada, non? Sin embargo, o sufrimiento e da represión que tiveron que soportar tanto na guerra como na posguerra foi enorme, non? Que Terra de Montes comprende os 3 concellos de Cerdedo, Porcarei e de Ariz, e en ese momento, cando a guerra, pois había entre 10 e 15.000 persoas, 15.000 non é moito, pero había entre 10.000 e 12.000 persoas, non? Que eran os habitantes deses 3 concellos, que entre o 15 e o 20% da xente que sufriu represión en Terra de Montes foron mulleres. Eso é moito, entre 15 e o 20% das persoas que sufriron represión. Non como resultado de morte, pero sí con outras moitas cousas, como ahora nos contará tamén Iria na novela, non? Violacións, rapados de cabeza, malleiras, multas, desterros, todo tipo de sufrimentos que as mulleres tiveron que aturar. Isto tamén nos leva a pensar que cando falamos da guerrilla, os fuxidos do monte, tamén maioritariamente eran homens, pero tamén hubo alguna muller, pero sobre todo que había as mulleres eran as que mantiñan vivos a esos homens no monte. Se non houbera esos enlaces que levaban as noticias, as municións, a comida, as roupas, eses homens non terían aguantado. E o que sufriron por eso, hai historias e historias, cada día sabemos máis do que sufriron por todo eso. Entón,
Eu concluyo nos meus artigos, para continuar o outro, que é unha represión doblemente silenciada. Primeiro, porque se silenciaba o que o bando nacional franquista despois fixeron, pero tamén porque eran mulleres. Entón, silenciada por ser rebeldes e silenciada porque eran mulleres que rompían o seu papel, o seu rol e que tomaran posturas activas semellantes ás dos homens que tiñan de compañeros, de familia ou de amistades. Entón, unha represión doblemente silenciada, como digo, e moi forte, moi forte e moito máis do que nos pensamos. Hai casos, leendo casos de represión sobre mulleres que a veces dis, pois casi mellor quería ser sido un home que te pegaron un tiro a estar sufrindo o que está sufrindo como ser a muller de ou a filla de, porque foron represións continuadas no tempo, anos e anos e anos, batendo sobre aquelas mulleres porque os homens estaban fuxidos ou porque tiñan que descubrir non sei que, non sei quanto, que é terrible. E algo de todo iso tamén está na novela de Iria, así que vamos a comentar algúns casos importantes de mulleres que aparecen aí. Sí, porque o que diz moitas veces a violencia estaba centrado no corpo, en ese, vendo como o rol da muller, ao final, violadas, rapadas, era como a humillación máis forte que podía facerse. E así hai varios casos de mulleres ou compañeras de presos ou compañeras de presos principalmente, no que vemos como sufren esas violacións, eses rapados, ou unha das cuestións que está documentada en varias prisións e campos, que era o abuso sexual das persoas que iban a visitar os presos, para poder acceder, pois tiñas que ser violada ou para poder pasar comida ou certas cousas, ter que sufrir esas violacións. Entón, iso, por exemplo, é unha das personaxes que salen na novela que pasa por iso. E tamén, pois, por outro lado, que tamén enlaza un pouco que vimos no documental, as mulleres, que acabas de comentar na mentira da guerrilla, eran o sustento moitas veces das persoas que estaban presas, eran esa rede de apoio e de solidariedade que facían que pudesen sobrevivir. Por exemplo, no campo de concentración de Campos Santos hai varios casos de mulleres veciñas que axudaban a homes que estaban presos e que acababan casados, por exemplo. No caso da novela temos un caso que tamén bebe dunha historia real de Oia, que é Herminia, que é unha nena, unha veciña de Oia, que axuda os presos, colándose entre eles, dándolle niñas de pan, e que iso fixeron dúas veciñas que ainda o contaron hai uns anos que o facían, e que a súa nai, que o seu home fora ademais asesinado, pois ela le pedía as nenas que se colasen cando les saían ao monte a recoller leña, que o mandaban a recoller leña, pois que se colaran entre eles para poder darles un poquinho de comida. E aí está a historia, pois, de Herminia, que é como, para mí, a gran personaxe femenina da novela. Esa meniña que achegaba os presos. E tamén, con moito medo, pero animada por súa nai para achegarse aos presos. Eu, das mulleres que foi citado aquí, de as que aparecen, as mulleres compañeras de presos, demos un par de parágrafos breves, porque teñen moita forza e me parece importante que os coñezades. Joana é a compañeira, outra moza, igual que Eugenio, de 17, 18 anos, e que cando Eugenio é detido, pois va contra ela tamén, claro. E entonces descríbenos o que ten que pasar Joana en estas líneas, Di aquí: Joana caminaba descalza, coa roupa rasgada e un sabor ácido na boca. Pensaba que ia morrer, pensaba no fillo, no ventre, pensaba en Eugenio, lonxe. Ese día fora aínda peor para Joana, máis aínda que as bombas e o olor a carne queimada. Desde entón, cada vez que ve as ruínas da ponte do Diaño, a súa mente trasládase a aquelas horas nas que as exhibían polas rúas chea de merda, despois de obrigada a beber aceite de refino e de que este fixese o seu efecto laxante. Para que expulses a toxicidade comunista do fillo de puta do teu chulo, dixeran.
sen pelo que lle raparan entre as babas e as mans que lle apertaban os peitos. Joana caminaba con paso decidido, coa cabeza alta entre o silencio aterrado dos veciños. Facíao mirando ao lonxe, cara a silueta esfumada das ruínas da ponte do Diaño, por riba dos incesantes insultos, concentrábase nela, temerosa da morte, buscando a dignidade para afrontar aquel momento. Hasta o último momento buscando a dignidade que, lóxicamente, mantivo hasta o final, porque algo nas súas investigacións termina dando con Joana e é unha muller con moita dignidade, claro que sí, no transcurso da novela, non? E outro caso terrible é o de María. María é a compañeira tamén de outro preso que debe pagar a peaxe para poder pasar comida e poder ver a súa compañera, de levar a comida e de ser violada, non? E se di simplemente así, nunha línea como esta, non? Traía unha copa de guiso nas mans case máis grande que a ela. Sempre foi miúda, pero tan feita, saiu da garita dos gardas colocando ben a saia. E outra cosa que comentamos e a veces é que, como sabendo que estas cousas pasaban, e que o mesmo Laureano as certifica, sabendo que, cando escribe as súas memorias, Laureano di: "Ahora vou contar algo que me dixeron que sucede a miúdo, e é que as mulleres que veñen a ver os presos teñen que pasar polas mans deste ou daquel, non?" Entón, ele tamén o certifica, como guardia, non? Bueno, pois, falando de María, claro, decíamos, e como o home, sabendo que as mulleres que pasaba isto, o home, o compañeiro dele, insistía en que María fora a visitar. Sí. Iso tamén, bueno, ademais do terrible, non? Teríamos que poner un momento para saber a home que pasaba el e a necesidade que tiña tanto de vela, porque sabía que o iban a fusilar, porque, bueno, el estaba condenado, xa, e sabía que o iban a fusilar, querer vela. E tamén non querer, porque ademais di que non quería morrer co estómago baleiro, non? Pero tamén falan, creo, o sea, intentaba falar un pouco, falábamos aí un pouquinho antes de entrar, que é das víctimas, non? Pues, o mellor podemos reprobar ese comportamento do compañeiro de María que pide que vaya sabendo que van a violar, pero é que para ser víctima non tens que ser un heroe ni ser moralmente perfecto. Ser víctima non ten nada que ver con iso, é algo que quizás mellor polo pensamento católico, cristiano no que nacemos, no que nos criamos, pues, sempre está un pouco presente, non? Ese tema do mártir, non? Que ten que ser perfecto ou é perfecto, e non é así. E iso non implica que sexa igualmente víctima. Non, nese caso, os dous son víctimas, claro. Ele e a compañeira. Bueno, entón, ele realmente desexa dela e anhela despedirse dela, e ela tamén, pero ela un día rompe, tira a bota e marcha. É dicir, que tamén decide reaccionar contra eso, non? En fin. E o papel das nenas, non? Hai unha nena moi especial tamén na novela, no momento en que están precisamente fusilando a Eugenio e a outros compañeros, non? Co rubio ali ao frente. E hai unha meniña que é a que, mirando aos ollos de Laureano, lle dá a entender que é o asesino, non? Son os ollos da nena, e isto tamén o que escribía, son os ollos desa nena os que lle fan ver a ele, lle recriminan o que está facendo. Pero, bueno, hai diferentes episodios ao longo da novela onde o papel da muller é moi importante e moi real ao mesmo tempo. É dicir, hai todas as perspectivas diferentes do que se pode supoñer. Non sei, que máis poderíamos falar? Vamos de tempo, porque o mellor para falar un poquinho tamén que alguén poida falar. Só falar o mellor para terminar, que falábamos de, bueno, que non quereríamos deixar pasar a oportunidade de, precisamente falando deste tema, e precisamente tendo agora mesmo un micrófono, poder falar de todos eses Eugenios, que ahora mesmo levan
é Gaza, que están facendo esa masacre, ese xenocidio, coa escandalosa prominencia do Occidente, do noso Estado, que tímidamente fai algunhas declaracións, pero que sigue comerciando con Israel, e que, escandalosamente, siguen mirando para outro lado, para algo tan estremecedor e tan brutal como o que está acontecendo ali, onde miles de nenos, de nenas, de persoas están sendo exterminadas como non humanos, non? Baixo esa, que ahora xa casi creo que pouca xente pode quererse, non? Baixo esa denominación, non? De terrorismo que oculta ao final o exterminio. Entón, bueno, pues, pedir a liberdade para queríamos que... Y pensábamos, idea de Iria Perdomal, que están falando de exterminio e do que aconteceu aquí dentro dos miles de episodios do noso período de golpe franquista, como non falar, lógicamente, do exterminio que está sucedendo ali, non? E que xa imos normalizando, desgraciadamente. Cada día as noticias se vai normalizando, non? E ali está. Pois, non sei se queredes o mellor intervir, comentar, preguntar, sea. Mira, perdona. En el mensaje que dejó el compañero en la pared que ingresó Blanca y tal, y luego al final pone eso, y salió hacia el cementerio el día tal. ¿Se puede saber o tenéis idea si es la misma persona la que escribió? Porque es que en mi abuela tenemos 2 cartas y el tipo de letra es totalmente distinta de cuando estuvo aquí en Celanova y en Valde, al principio al final. El deterioro psicológico y todo eso fue tan grande que el tipo de letra no se parece en nada al principio. Por eso me llamó a mí muchísimo la atención, porque me recordó mucho los mensajes de las cartas de mi abuela. Sí, pois é que precisamente se nos fixamos no escrito, sí que realmente parece, poderíamos pensar que outra letra, outra persoa, porque claro, se ademais di que sale para o cementerio, se pode entender que xa está morto, entón que eso escribira outro preso, como ademais na novela eu interpretaba que era así, pero certamente tamén podería ser a mesma persoa que está agonizando, porque, por exemplo, en Moia, ali non se fusilaba, non era un lugar de fusilamento habitual, eso era no campo que hai na Guarda, moi cerca, entón a maioría das persoas que se sabe que morreron ali foi polas condicións de vida tan terribles, porque, bueno, acababan tendo un montón En Moia moría de fama, de fama e de más. De gastroenteritis e tal, entón podría estar tan débil como dis para que a letra xa fose diferente, porque sí que o é, non? Se a vemos, desde nos fixamos algo diferente. Pero claro, non se sabe con certeza, é o que queda iso. Sí que hai outros, Eugenio deixou algúns outros escritos, por exemplo, sabemos a súa idade, porque noutro escrito, Eugenio Blanca, 18 anos. Entón, por eso sabemos por esa que ten 18 anos, pero pouco máis. O cemiterio de Mais de Moia non hai o cemiterio onde enterraban as persoas, se construiu posteriormente e non se sabe onde acabaron os restos tampouco. Non, eu decía ella que en Moia, sobre todo, estaban concentrados. Depois iban a Campos Santos, que foi outro cárcere, donde os xulgaban, e aí ou pasaban, ou iban directamente á morte, ou pasaban a outras cárceles, non? Que ali mesmo en Moia fusilar non era frecuente. Sí, o tema de sacas ou de torturas. Sí, torturas, sí. Pero sí que era como un lugar de espera, o que tamén se falaba, chegaban moitos de Asturias ou de Cataluña despois. O da Fabie impresionante, está moi ben descrito na novela, non? Os campos que poderían chegar ali para dar de comer aos presos, alguén se quedaba con eles, ali non había comida. E
e os mandaban a buscar na praia polas areas algas ou algún peixiño e era do que comían, o cual vos podedes imaginar as enfermedades que podían ter, en que condicións vivían e en que condicións morían. Ao final, un sacristán que unha das persoas que máis recorda, que era un neno daquela, que foi unha das persoas que máis contou como vivía, falaba precisamente diso, que ao final les comían algas que lle producían diarreas, etc. E claro, era un insalubre que era, estaban rodeados de todos os seus excrementos, entón que iso contaba en as condicións de humedad increíbles, contabas agora de que como a letra de un momento, a letra de outro pode variar despois das condicións de vida, terribles, entón me recordaba aquí, cando comeza a novela, describe precisamente o moito que costa escribir cando estás a piques de morrer, de fame, de frío, de enfermedades, de todo, e entón aí podes entender que a letra, lógicamente, a veces non parece a da mesma persoa, dice: sepárame da parede mentre sosteño con cuidado o derradeiro anaco de grafito. Debo agarralo con suavidade. Se prego demasiado, desfarase entre os meus dedos e non poderei rematar. Pecho os ollos e abros, atendendo aos detalles do meu dibuixo, tentando comprobar o grado de veracidade da ponte que esbota. Cada vez gusta de máis que entón comentas, non é posible a veces escribir ou dibuixar que te quería. Así que a veces esos trazos podían ser de calquera maneira. Dos cousas. Bueno, primeiro, non no nivel de que había molla, pero si hai en algún outro sitio hai algún grafite. Concretamente, hai relativamente pouco tempo, desde presente de 9 de agosto, quando está, foi fazer unha reportaxe ao Castelo de Viana do Bolo. O Castelo de Viana do Bolo foi depósito municipal e que entre o ano 36 e o 45, primeiro, temas de represión do golpe, e despois o tema da guerrilla, onde homes e mulleres, os dous sexos. E hai, no que hoxe é unha biblioteca, porque estaba convertido, hai unha parte que está, debe haber uns 30 ou 40 grafitis, que algúns deles falan de represores da Gudiña que coñecían os presos que estaban ali. E, ben, non se pode comparar en absoluto co de ollo, pero si teñen interés porque se refiren a situacións que se viviron na contorna. Os presos que están en Viana do Bolo son presos da Gudiña, son presos das Mezquitas, son obviamente de Viana, de Valdeorras, e entón hai algunhas referencias concretas a determinadas persoas represores da Gudiña. Con iso quero dicir que a mellor había que ver os antigos depósitos municipais, que moitos deles están en condicións lamentables, sobre todo das cabezas de partido, as cadeas de partido, habería quizáis que facer unha... E tamén me falaron do de Quiroga, que foi o depósito municipal de Quiroga, con moitas alturas, pero creo que desaparecen totalmente unhas obras que recordaron o asunto. Bueno, con isto quero dicir que a mellor a veces hai que saber ver, se non sabes, non ves nada. Ben, outra cuestión, xa que do currículo. Ti eres investigadora, por que decidiches pasarte ao campo da creación, digamos, o da imaginación, pero que ten, obviamente, moito que ver co que investigas, non? O sea, por que pensas que vas a chegar a máis xente así? Que motivos tivestes ti para eso? Pois, bueno, primeiro, empezando polo primeiro, si o que ao final o tema dos grafitos
son unhas fontes históricas, e que ao final é unha fonte na que leras e teñen moitísima información, e incluso no de Oia, que xa moitos ollos os viron, siguen aparecendo de repente atopando. Outro día me pasou un veciño de Oia que estaban repasando, revisando tal, e atopouse, porque a veces están moi clariños, pois un debuxo dunha persoa arrodillada e outro de pé con cara de malo, que te pon os pelos de punta de ver esa imaxe, que siguen aparecendo, non? Logo tamén hai como puntos e rayas que penso que mellor é código morse, como non hai en outros lugares que sí que poden estar ocultos, porque, por exemplo, en Camposancos hai anos descubrironos quitando unha pequena capa de cal que había, que ao final esa capa os conservou, que podía ser que fose al revés, pero ao final o conservou. Que pode haber moitos outros espacios e que ao final son como a fonte primixenia, porque son as propias persoas as que deixan ali a súa pegada. Pero para eso ten que haber unha facilidade para acceder a todo eso e unhas políticas públicas realmente de memoria. Exacto. Se vemos Camposancos, por exemplo que coñezo e que se opondo tamén do que pasa no Oio, Camposancos está nas mans da Igrexa, en un colexio jesuíta que está abandonado en décadas tamén, que sigue sendo da Igrexa e que se está caendo e non se fai nada, non? Ali hai unha asociación, creouse unha asociación para intentar que eso sexa un lugar de memoria, etc. Pero agora os seus esforzos son infructuosos, porque non hai vontade e porque non existe unha política de memoria a nivel estatal, porque seguimos, por lo tanto, nos falamos da reconciliación, da guerra entre irmáns, de non tocar, e facemos pequenas cousiñas por aquí e por alá, pero non existe esa política global estruturada que teria que facer que a verdade, o coñecemento chegasen e fose sistemático. E sobre o outro que me contabas, Permíteme unha cousiña, porque me estou acordando agora. Temos que mirar con máis atención todos aqueles eventos materiais cos quais temos relación. E que me estou acordando unha cosa espeluznante. Outro día estaba mirando unha causa militar e de repente vexo un papel que está ali dentro da causa con uns trazos mal feitos e o deseño dun garrote vil. O sea, alguén que ten que ver con esa causa, me imagino que xuiz ou alguén vai e dibuxa un garrote vil. O sea, é como ver os pelos de punta. E xa sabes o que estás pensando, non? Xa sabes, non? Vale. Sí. E nada, sobre o que pasa a literatura. A mí sempre me gustou escribir, de feito, sempre que teño que escribir algún escrito académico, pois ás veces se me desliza un pouco a parte así máis literaria. Levaba moitos anos por acabar a carreira e todo. Que eso, na novela, Sí, cando era nova, tiña 24 anos, e aí ganar un premio de literatura para mocidade. Pero, bueno, despois quedou aí, pola vida, non? Por intentar buscar un traballo fixo, todas as cousas, logo me metín no tema de investigación, no que tivo moito que ver tamén a historia do meu bisavó, que foi asesinado, era un mestre en Teo, a miña familia descoñeceu, como moitas outras, moi tarde, a miña avó pode ser como algunha das personas desta novela que descoñece que lle pasou o seu pai unha parte da súa vida, ata os anos 2000, cando chegou un investigador, son Carlos Garrido, que era Estrada, e contoulle o que averiguar sobre a morte do seu pai. Entón, bueno, iso que eu era unha adolescente, que era, sí que, obviamente, me quedo aí. E despois, comecei na historia, que estudiei políticas, por exemplo, me costou moito, entón, empecé a través da súa historia, que me tiña no mundo da memoria e da guerra ata hoxe.
pensei en escribir e ao final, pensando en que teño tempo a poñerme a escribir, o que me saiu foi o que comentaba antes, non? Ao final xa levaba bastantes anos lendo moitas historias que, como estamos falando agora, son moi duras, non? As tratas no ámbito académico e os feitos, non analizando, pero todo eso que é máis sentimental e emocional, como que vai quedando aí e saiu solo. Como empezou a sair, despois o que intentei foi tamén eso que un pouco a rabia que ao final tamén sintes, non? Cando dis, por que non se sabe, por que se sigue repetindo a matraca desa historia que agora se sabe no ámbito académico hai bastante consenso considerar as cousas como foron e como non las contaron, porque a xente, porque no social o que sigue imperando é o outro relato, que ao final é parte dese relato originario do sistema político no que vivimos, que é a transición, que se basea niso, non? En que é a primeira democracia, por lo tanto se nega a democracia da Segunda República, en que eran odios, os españoles non sabían vivir xuntos, e agora, gracias ao rei, e gracias a todo iso, podemos vivir en paz. Por lo tanto, todo iso se negaba, se sigue negando, se sigue ocultando. Entón, un pouco tamén, por iso, como para escribir sempre, o sea, me escribe, creo que sempre está pensando tamén no lector ou lectora que o vai a ler, a lectora que lera a novela quería que coñecese esa outra perspectiva, porque é a única forma o que se di sempre, para non repetir, se debe coñecer, que é un dos mandatos que a ONU ten recoñecido para o xuizo dos procesos de crimes contra a humanidade. Se debe coñecer, se debe saber a verdade para que non se repita, para evitar a repetición. Se non o coñecemos, sempre vamos a estar máis febles ao que poida volver a acontecer. É algo que encaixa e que enlaza co momento no que estamos, no que o discurso fascista cada vez está máis transisivo, transisivo e dominante, sí. E que non se coñecera as cousas, que se coñecera analizar, que nos vamos comentando. Sí. Eu teño tamén, na miña familia, aconteceu tamén, xa me vou, muitísimos anos despois, gracias a investigacións de Dionisio, de Vicente, pero neste caso é tamén saber o que tú ia acontecer e ia contar a miña familia, por cousa de nada, menos de 20 anos, que nos enteramos. Falando disto, Iria, no epílogo, aquí, nas líneas que penso que poden quedar ben para este. En Galicia non houve guerra. Os golpistas conseguiron conquistar todo o territorio en poucas xornadas. Este feito evidencia o carácter da violencia franquista, pois a crueldade exercida sobre a poboación durante os seguintes días, meses e anos non obedeceu ás lóxicas bélicas. A estrategia baseábase na execución dunha parte da poboación e a humillación e violencia contra a outra parte, de modo que fose inviable unha futura rebelión contra a Iglesia. Realmente aquí está ben explicada a intencionalidade donde estivemos anclados tantos anos, e donde todavía temos que seguir pensando. Pero sí. Non sei se queredes. Hola, buenas tardes. Bueno, yo soy María Dolores y soy la hija del asturiano que sale en el vídeo, de Luis Alonso. Y entonces al ver el vídeo me llena de tristeza pensando además en mi padre, que era inocente y mismo hicieron varios juicios y al final salió suelto. Y resulta que, estuvo 5 años en la cárcel aquí en Celanova y oyendo a Elosio se llama, ¿no? Elisio, el aviador, las circunstancias que vivían, pues me llenan de tristeza y además pienso que mi padre, que murió de un cáncer de pulmón a los 45 años, que esos 5 años que le robaron,
pues fue algo terrible. Bueno, y sin embargo yo jamás en casa oí hablar de las circunstancias en que vivió en la cárcel, ni se nombraba mucho, pero eso pasaba en aquella época, en la España franquista, que los vencidos, no sé, creo que lo pasaron tan mal que hasta tenían miedo de declarar sus pensamientos y sus ideales y lo que habían sufrido. Y bueno, quiero dar las gracias también a la autora del libro, porque además al decir que eres nieta de un represaliado, pues me alegro mucho porque veo que en la memoria histórica ahora aparecen muchos nietos y también bisnietos y que quieren ponerla, o sea, que se conozca la época tan triste que se vivió en España. Nada más. Sí, eu un pouco polo que dicías, moitas gracias a ti polas túas palabras e polo que reflexionas sobre o tema do silencio, porque non eles non falaba. Tamén creo que pouco se fala do que eu creo que é fundamental para entender o silencio. Aparte de que sempre se falou, do medo, etc. Eu cada vez no tema da psicología social cada vez se fala máis do trauma colectivo, non? Como hai shocks postraumáticos cando unha persoa vive un episodio forte e violento, que é o que tiña, estaban traumatizados, non? Entón, tamén o silencio, aparte de por protección, que era unha parte moi importante, non? Por exemplo, a miña bisavó, falando na miña familia, non ocultou os seus fillos o que lle pasou ao seu compañeiro. Era unha forma tamén de protección cara a eles, non? Para que pudesen vivir rodeados dos victimarios do seu pai. Pero tamén, en parte, eu creo que hai que entendelo polo trauma, polo shock postraumático no que estaba, non? A persoa cando sufre un shock postraumático que ou esquece directamente e non fala sobre o que lle aconteceu. E iso, ademais, se pode trasladar a unha colectividade, falar de trauma social, e o que falaron tamén no vídeo da veciñanza de Celanova, e que tiña o impacto que podía supor iso, bueno, pois que podemos falar dun trauma colectivo, que é o que se pretendía. Se pretendía crear ese trauma para paralizar, por así dicirlo. É complicado, pero como se agora pensemos que temos 14 anos, vamos camiño da escola e nos atopamos nunha beira do camiño unha morea de persoas fusiladas, asesinadas. O impacto que pode ter iso nunha persoa, se o entendemos e pensamos agora, se lle pasara aos nosos sobrinhos, fillos ou netos, pois nos imaginaríamos que esa persoa pudera estar traumatizada por ver iso. Entón, pois, é que foi unhas xeracións traumatizadas. Entón, ese trauma creo que explica boa parte do proceso que se viviu ata O trauma, sí, desde logo, que vai en gran medida, e o medo. O medo que ainda se mantén en determinadas persoas, en determinados lugares. É dicir, sobre todo nos lugares pequenos, e os que vivimos no rural, e o notamos, todavía non a xente non se sente libre para falar de determinados temas, nin en determinados sitios, ou diante de determinada xente. Todavía, a día de hoxe, é difícil. Non podía falar un segundo. Bueno, pois damos as grazas por Espera, que te diga aí. É que, como o mestre se acostumada a falar alto, damos as gracias polo libro e que o Gallá saian moitos libros como o teu para que se poida saber a historia, porque a historia que enseñábamos nos colexios non é historia que foi verdadeiramente a historia da República, porque eu digo como a ti, pero penso que dixetes que aquí non houve unha guerra civil. É que eu non considerei unha guerra isto. Isto foi un golpe de Estado contra un goberno legítimo. Entón, eu digo, a guerra civil foi despois, porque claro,
ou que defenderse cando te atacan, pero non. En canto había que levar as aulas eses libros iban a estar nas bibliotecas e darnos aos rapaces para que os leran. Falta moita pedagogía, fai falta moitos libros como o teu, a moitas persoas como aquí que escriban eso, e que conste o que pasou, que non o saben, moito a xente nova non se sabe, nin me interesa, claro, porque eu na miña familia sufriron, porque meu avó estuvo, non sai aí, pero estuvo no cárcere de Celanova, punto de ser fusilado, era un mestre libre pensador, non era, dice que simpatizaba de esquerda, que era republicano, pero non era comunista. Por exemplo, o meu tío Luis Soto foi comunista e morreu no exilio en México, pero meu avó estuvo aquí na cárcel e falando da comida, pois ele era moi exquisito e dicía que tiña piollos as lentellas que lle daban da sopa, e miña nai tiña que traer de Vilanova, que aí abaixo, a 1 kilómetro onde estaba a miña avó de mestre, tiña que traer a comida todos os días, se non moría, coa miseria non comía, negábase a comer. O sea que moi ben por o libro, o gallá salga moitos máis como o teu, e que nas aulas se lles explican os rapaces o que foi aquelo, porque explicamos, eu dei clase a eso e nunca parei da República, pero eu tamén tiña medo. Na miña casa falábase, miña nai falaba, porque miña nai estuvo granando un tío meu escondido moitos anos, moito tempo, moitos anos. En canto estaba de mestre en Mondariz, ganou o Foro Frente Popular en las eleccións e detiveron xa, e pertenecía ao Partido Comunista. E miña nai estuvo guardando nun zulo aquí, meu vestido de franciscano desde Mondariz a Vilanova, e despois puderon non pasar a Portugal e tal, e salvouse, pero morreu exiliado, ainda que viña. Meu avó non quixo, negouse despois a pedir reingresar outra vez no magisterio, cando xa se podía, pois negouse, dixo que non, esperaría unha volta para reingresar, pero non, morreu xa, porque os hornas moi mal, eu penso que lle afectou psicolóxicamente. Pero na miña nai contábame, a min de nena sempre, as historias pola noite, porque meu pai estuvo moitos anos en Irén, desde eu tiña 3 anos, cando se marchou, e meu pai non xa rematar a carreira, ainda que viña cada ano, medio 6 meses, meu pai tamén estuvo na cárcel, porque foi tenente alcalde da República aquí en Celanova. Pero estuvo poucos días, porque por a parte da familia de meu pai parece que eran bastante dereitas de sacar rápidas, non tamén pois sofriría máis tempo de caso. O sea que, Nalgúns institutos hai algún... Sí, agora xa Pero, bueno, a cuestión é que dependa de que as nosas persoas, e que os libros, e que a legislación educativa esteja trasladando mesmo. O problema está aí. Claro. Claro, se non se legisla, se fan unhas... Nos que coñecemos ben o mundo do ensino, porque ela é profesora tamén, aunque agora xa de xubilada, e sabemos a falta que fai dentro dos institutos. É que os rapaces non saben. Primeiro, que haya moita investigación, que nos últimos anos algo máis hai, e segundo, que se difunda, e que chegue ás novas xeracións, porque a maioría de nós non sabe, descoñece. Pero aí tamén o compromiso da sociedade en xeral das leis educativas e do profesorado tamén, que se implique en transmitir estas cousas. Tiñan que cambiar o currículo, sobre todo en Pero está, por exemplo, o currículo son anticuados. Sí, o tema dos institutos, dos rapaces, pero que agora cando se está falando dos rapaces, pero que xa os rapaces, xa estás revelando que xa hai moitos adultos que tamén xa o descoñecen, porque xa hai moitos anos. Unha das partes, aparte do tema de que este no currículo nos institutos, falando un pouco dos lugares, como estamos a separando, pois é fundamental, penso, que se xa visible, é dicir, se cando chegamos aquí existise algo visible que nos recordase que acontecer, tamén é outro tipo de pedagogía, pero tamén é, e ademais eu creo que a forza que teñen os lugares non o teñen, é dicir, os rapaces maiores hai que sacarlos, que levarlos,
conexión a un lugar, como en Alemania, pues é o que se fai, non? De ter os campos de concentración como lugares pedagógicos. Finalizar de lugares de memoria, e cando damos pais que non están na vida, cantas veces visitas mosteiros, sitios ou cárceles e non hai unha simple placa que diga que ali o que pasou, non hai ainda. En ese sentido queda moito por facer. Eu digo, as políticas públicas de memoria ainda están moi desfasadas, moitas. Sí, ese é unha mesma. Sí, ahora que falades de lugares de memoria, Sí. que importancia teñen para, desde o vosso punto de vista, para todo isto que está falando de pedagogía, de recuperar esas historias? Porque hai debates. Nos aquí ata tivemos o debate de si o memorial que sai no Furriol, se había que eliminarlo, se había que mantelo, porque as asociacións non teñen os recursos para mantelo dignamente. Se estamos facendo demais, memoriales demais, se está facendo de menos, non sei que opinión tedes vos respecto a eso. Ahora temos unha lei para que haxa lugares de memoria, e que potencialidade teñen para seguir traballando nesa lei, se é unha línea que paga a pena. Eu creo que vamos a coincidir totalmente. Sí, para mí é fundamental o que estábamos falando. Unha persoa que entra, como a mí, entras cando a primeira que entrei en Noia e vimos debuxos ali, velos ali, escoitar a historia que acontecer ali, non é como se estás na tua casa lees un libro ou como se te conta nun aula. Eu creo que a forza que ten estar no mesmo espacio é fundamental. Por exemplo, unha anécdota podería ser cando, eu agora son profe, pero de FP, pero cando fixeras prácticas durante o máster, leva a aula unha unidade didáctica que era deste tema, non? Entón, os rapaces o que falábamos era do que acontecera en Pontevedra, entón, vítimas de Pontevedra, historias de vida de persoas de Pontevedra. E aí creo que foi a primeira vez que vi tan visiblemente a importancia que teñen os lugares, que se están os mesmos lugares das persoas do presente. É dicir, ti situarte e dicir que era un veciño teu, que vivía ali na rúa, non sei que, onde agora está tal cousa, vai a cambiar a perspectiva e a implicación que vas a ter porque estás escoitando vai a ser maior que sendo un bon lugar. Por exemplo, recordo que unha rapaza, ademais das que tiña ao principio, cando falamos ao principio, que sacaba un pouco máis, tiña aprendido, non? Que era para que vamos a remover isto, que é mejor que non sei que, todo ese tema. Pois despois, días despois, falando de Alexandre Bóveda, onde fora fusilado, foron poucos días, pero dixo, meu profe, mira, onte pola tarde fui por ali, por haber un monumento a Alexandre Bóveda, porque, claro, pasaba moitas veces por ali, e nunca... claro, a mí me impactou dicir, en pouquísimo tempo, falando catro cousas, o cambio xa que podes ver, no interese que poden amosar, en parte estaba neso, nos lugares. Non, eu estou convencida, completamente como Muriela. Sinalizar os lugares de memoria, que se vai facendo aos poucos, pero con moita menos implicación e medios do que se debera. E, por exemplo, a cousa doada é facer roteiros, que eso tamén se está facendo bastante. Eu penso que os roteiros, por os diferentes lugares onde aconteceu algo, eso marca moito. E aquí, vas a ser alumnos e adultos, e nada de persoas maiores, non? Un roteiro por algo onde hubo sufrimiento, onde hubo vida, onde hubo... Desde que estoy convencida de que hai que seguir mantendo os lugares de memoria e xalar políticas públicas de administración invertir bastante máis en todo eso, que penso que é necesario. Os lugares de memoria deles, porque nos aquí temos lugares de memoria das víctimas nortes, todo ese corpo e o cementerio. Os lugares de memoria do franquismo, do fascismo, que non somos capaces de eliminar, mesmo hai unha lei desde hai 14 anos, e non somos capaces. Aquí temos un dos máis antigos de Galicia. Que facemos con eso? Porque además a tese doutoral que estou rematando,
precisamente comeza investigando o que aconteceu despois da morte de Franco, e que accións de memoria se fixeron, entre eles pues, unhas das que se empezaron a facer neses anos foi o cambio dos nomes das rúas, que eran da ocupación franquista, e tamén intentos de eliminación desas cruces como a cruz dos caídos de aquí, non? E tamén se comezaron a ver as resistencias para a eliminación disso. Claro, está o debate de se deberían de deixar porque son para que se visibilice ese período da memoria. Nese caso, para mí, debería estar explicado, unha explicación de Se va a hacer por eso. Se non, o mantemento simplemente é parte da exaltación do franquismo. Debería ser eliminado, como así ademais está presente na lei de memoria xa do 2007, que se deberían de eliminar esos lugares. Non se está así. Hai moitos espacios que ainda non son eliminados, pero sí porque son parte da exaltación do fascismo. Bueno, pues para rematar, solo quero... Sí, quería hacer algo. ¿Querías decir algo de esto? No. De estos lugares de memoria. Podemos estar 3 Sí. horas. Sí, sí. Para que siempre se precias. Bueno, pues